Xa estamos no outono. Entrado outubro, toca repasar o acontecido en setembro na nosa lista. Comezan as 50 de YouTube de setembro. 50. Corenta e nove, corenta e oito, corenta e sete, corenta e seis, corenta e cinco, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, Se coñeces canles de YouTube que crees que deben estar en lista, non tes máis que facer máis chegar a este enderezo electrónico, esta páxina web ou calquera das miñas redes sociais. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11,
3. Nove. Oito. Sete. Seis. Lembra compartir esta lista para dar a coñecer todo o que se coce no YouTube en galego cada mes. E vémonos noutra e apertas!